O PP de Ribeira acada o compromiso do arranxo dos aparcamentos das dunas do Olveira e do Vilar, acordo que pecharon os populares coa directora xeral de Patrimonio Natural. A portavoz do Partido Popular de Ribeira, María San Pedro, e a concelleira popular, Ana Barreiro, mantiveron unha xuntanza de traballo coa nova directora xeral de Patrimonio Natural, Marisol Díaz. San Pedro reiterou a necesidade de arranxar os aparcadoiros da praia do Vilar e das dunas de Olveira, puntos clave no turismo do concello ribeirense. Solicitarlle unhas melloras para o entorno do noso parque natural. Falamos do arranxo do aparcadoiro do Vilar, falamos do arranxo do aparcadoiro das dunas de Corrubedo e tamén desa baixada que hai na playa do Vilar, por onde poden acceder á playa cando hai cando hai algún problema, ambulancias ou algún servicio de emerxencia. É unha baixada que cos temporais quedou en un estado bastante malo e tamén creemos que era de moita necesidade o arranxo desos aparcadoiros. É verdade que son aparcadoiros, como digo, pertencentes ao parque, pero como sabedes, tanto a playa do Vilar como as dunas de Corrubedo son zonas de moito tránsito e máis agora que ven a época estival. E sinala que pecharon o compromiso da Dirección Xeral de Patrimonio Natural para actuar nos lugares sinalados. A maquinaria comece a traballar en esas zonas. É verdade que tamén aproveitamos para falar con ela de outros problemas que ten a veciñanza e que nos expón con respecto ás zonas do parque, o arranxo e a posible roza de moitos camiños que teñen bastante tránsito xa algúns como acceso a algunha vivenda e outros tamén como zona de moitísimo paseo, andainas, caminatas, etc. Polo tanto, sei que a directora xunto co director de Parques Naturais van a estar traballando na posibilidade de darlle prioridade a esos camiños que lle marcamos como de maior necesidade. A voceira do Partido Popular ribeirense apunta que tamén trataron a situación dun sendeiro situado en Teira, pegado á estrada, e no que o anterior goberno municipal fixera un proxecto. Presentaron a subvención e, por asuntos técnicos, había quedado encima da mesa. Nós creemos que ese proxecto reúne todas as condicións para ser levado a cabo e para poder levarse adiante por parte de Patrimonio Natural e así o quixemos transmitir á nova directora e buscar que pola súa parte busque o xeito de poder incluir ese proxecto e poida ser un proxecto que, como digo, se retome porque era algo que lle viña moi ben á veciñanza de Artes e faría un servicio moi bo tamén para todas esas camiñatas que se van por esa zona. A directora xeral comprometeuse a interesarse polo proxecto cos técnicos, ademais de barallar as posibilidades de que poida retomarse nun futuro.